poquito qué resumen harías del partido a grandes rasgos. Sí, a grandes rasgos, a ver, mi equipo entra mal, yo creo que un poquito nervioso en el primer cuarto y dejamos jugar muy fácil a Obradoiro, pero logramos cambiar el partido, ¿no? Con algunas rotaciones de jugadores. Yo creo que entramos en una muy buena dinámica defensiva y de rebote de ataque, porque fue un día en el que no estuvimos con grandes porcentajes, y nos vamos al descanso igualados, pudiendo ir por delante, porque incluso la última acción de la primera parte es muy buena. El tercer cuarto, yo creo que entramos en un intercambio de canastas que a nosotros no nos favorece, ¿no? Cuando juegas contra un equipo que teóricamente es tan superior, no puedes perdonar, meto y dejo que me metan, meto y dejo que me metan. Yo creo que ese intercambio de canastas a nosotros no nos deja buenas sensaciones. Mi equipo empieza a tener dudas defensivas y logramos en el último cuarto escapar un poquito, pero no fuimos capaces de controlarlo. Y yo creo que tiene algo que ver con ese tercer cuarto en el que no nos sentimos quizás suficientemente competentes, ¿no? O dominadores. Estamos empatados a falta de menos de 2 minutos, creo que 1.50, 1.59. Y ahí, bueno, pues un rebote de ataque, un rebote defensivo que perdemos, la antideportiva obviamente ya nos quitó todas las opciones de vencer. Bueno, pero estoy orgulloso de los jugadores. Yo creo que compitieron muy bien. Competimos muy bien todo el tiempo con lo poquito que tenemos, el poquito bagaje que tenemos, y sobre todo después de una entrada mala me quedo con que se cambió el partido, ¿no? Y se cambió la imagen. Hola, Moncho. ¿Cómo estás? Para preguntarche, aparte do orgulloso que estás, os feitos, o rebote ofensivo e un aspecto a mí que me chamou moito a atención, que cometeses moi poucos erros, perdestes moi poucos balóns. Sí, o rebote ofensivo me parece que é bon, non? O Obradoiro tamén foi bon. Nós temos, se non me engano, 16, eles ten 12. Porcentualmente non sei quen foi millor, quizá nos porque as porcentaxes de lanzamento son peores, entonces probablemente temos máis porcentaxe de rebote. Temos que ser bons nese aspecto. Traballamos moito iso e é fundamental no básquet moderno, non? Os poucos erros de pérdidas de balón tamén, quizá, porque hoxe xogamos un xogo de non moitos pases, bastante bote. Eu quero ser capaz de ter outro rexistro, non? Hoxe hai menos risco quizá de pérdida de balón, pero temos que ser capaces de criar algunhas vantaxes tamén con máis extrapás. Pero, bueno, non está mal, é un partido. A mí me parece que defensivamente son algúns erros, as lagunas, o que nos fai perder o partido, non? Supoño que tamén obedecía ao talento que tiña enfrente o equipo, non? A forma tamén de como se tiña que comportar o equipo. A ver, o talento que ten o Obradoiro é moito, non? Viuse, porque nos traballamos con bastante intensidade e eles parece que nunca se acaban e entra outro xogador e entra outro xogador e entra outro xogador que mantén un nivel alto e sobre todo hoxe tiraron moi ben Millán, Davidson, Leimanis, bueno, conseguiron criarnos problemas con os lanzamentos de tres, non? Eu quería facer outra pregunta, que se un pouco ao final do primeiro cuarto o que lle pediche os teus xogadores esa que tiveran máis intensidade defensiva e sobre todo que melloraran no rebote, porque sí, creo que no primeiro cuarto estuveste un pouco peor, sobre todo o Obradoiro tuvo bastantes segundas ocasións, tamén nos tiros libres que collen eles o rebote, que xeran a facer unha xogada de 4 puntos. Non sei se influixe neso e tamén na transición, porque deu unha sensación de que o vosso equipo correa máis que o Obradoiro, que parece que quería construir máis a xogada. Sí, o primeiro cuarto, como falamos, non entramos ben e eles dominan todo, non? Meten 20 e tal, 25, pode ser, castigándonos con rebote ofensivo. Nos queríamos compensar iso. No segundo cuarto nos facemos, me parece que 10 rebotes ofensivos, se non estou enganado, ou 10 na primeira parte e son 9 no segundo cuarto, algo así, e 6 prácticamente en 3-4 minutos. Ese cambio de intensidade, de traballar, de bloquear o rebote, nos deu a posibilidade de correr e, sí, a partir de boas accións defensivas entramos nun ritmo de ataque un pouquiño máis elevado, quizá algunhas veces precipitado, tamén parece que gañando por 5 ou por 6, non sei se chegamos a gañar por 6, por 5 seguro. Me parece que podíamos ter xogado con un pouquiño máis de pausa, non? E precipitamos aí un triple en contraataque, un rebote e outro triple.
bueno, como falamos, é moito cedo, hai que manexar varios registros e hoxe nós non conseguimos manexar todos os registros. A última que teño por a miña parte, regreso de Santi Paz a Santiago, un pouco comentou el contigo, tú con el, algo especial por ser un regreso para ele a súa casa. Sí, bueno, eu falei con el e con Martín tamén, que tamén pasou por aquí. Advertís para ter cuidado e non tirar na nosa canasta. Entón, durante a semana falamos estas cousas. Non, para eles era un partido, me parece Martín un pouquiño nervoso, quizá máis que Santi, non sei. Partido especial, obviamente, e cando foi presentado Santi a ovación do público é moi bonito. É bonito ver que reconecen que é un bon xogador, porque Santi ten os dous ten moito potencial. Eu estou encantado con eles, realmente moi contento. Gosto de traballar con xogadores xoves, sempre o fixen na miña carreira, debutaron moitos xogadores conmigo en ligas profesionais, e esta chegada á primeira FEP miña outra vez con este tipo de xogadores como son Santi e Martín, para min é unha satisfacción como adestrador. A última tamén pola miña parte, que a temporada empece tan pronto oficialmente, non sei se fai que evolúan os equipos, que a evolución sexa maior, como ves o teu equipo a estas alturas? Bueno, para todos son as mesmas condicións, por tanto, non entendades isto como unha queixa particular. Non é o ideal na terceira semana de adestramentos. O Obradoiro ten catro, falo portugués. Gonzalo me falaba tamén diso. Non é normal xa ter este partido así tan difícil, non? Nos tentamos, imagino que os outros adestradores da primeira FEP tamén, non desvirtuar a pretemporada, seguir traballando o que nos queríamos. Quizá o que fixemos esta semana é graduar un pouquiño o volumen e baixar un pouquiño a carga para non chegar a este partido como chegas moitas veces na pretempada, non? Cansadísimo. Tentamos chegar ben, pero bueno, non é o ideal. A mí me parece que a Copa está ben, é unha competición para manter. Teño que me queixar da distribución de grupos, acho que os 3 equipos cataláns e os 2 galegos somos os grandes perxudicados. É tan obvio que non me custa nada decir isto públicamente, pero habería que pensar as datas, non? Quizá máis tarde e concentrando máis, non sei. A min gustaría meter polo menos 4 semanas en que eu decido contra quen xogo e que días, non? E me parece que os outros adestradores tamén.